miñas experiencias na aula como maestros en formación, o sea, como magisterio, pero tamén nas aulas de primaria, nesta cadena que montamos. Eu creo que non é disociable, eu creo que unha cousa leva, é dicir, se os mestres, ou mestres, ao decatarse de que educar coa historia é importante, ao final, forzosamente, eles obligan a outro. É dicir, quero educar coa historia porque me parece valioso, pero entón a que me obliga? A que teño que coñecer na historia. E traballamos as dúas facetas. E os nenos tamén se dan conta. Mirad, hai unha cousa que lle pregunto, ou lle digo aos meus alumnos que fagan nas aulas, que lle pregunten aos seus alumnos que é a asignatura que menos les gusta. Esa sabes cal é, non? Pois a historia, ou a geografía. Por qué? Porque non hai ninguna conexión, aquilo non me identifican con nada, é horroroso, pero que eu sei porque eu teño un rapaz de 10 anos, bueno, Antonio, a ti non sei se xa te tocou empezar a ver isto, pero unos libros, unos chapatores, unas cousas sin sentido, pero cando isto pasa, lle preguntan aos meus alumnos na clase, os nenos que teñen agora a seu cargo, e dicen, profe, cando hai máis clases de sociales? Cando temos máis? Non podemos sustituir, xa queren facerle cambios. Porque de repente se dan conta de que están descubrindo educarse con historia, pero de repente ven a historia con outros ollos e lles interesa saber. Estos son procesos que, como eu fago, traballamos con pinchos de arqueólogo, vale? É dicir, vou ver se hai algo aí, pincho e digo, pero non fago excavación, fago a cata, son catas, pero se conseguimos facer unha excavación, o que sacaríamos de aí, para seguir cambiar moitas cousas. Bueno, ti, non? Sí, bueno, hola. Que tal? Mandoume, moi interesante, tamén veño do campo de educación, pero bueno, tamén son psicóloga social, e estou facendo unha tesis en pedagogía social agora, en investigación e traballo co teatro, puramente, dixo teatro, e tal, e o teatro é o meu campo de educación, o sea, traballo, teño grupos pequenos, tal, este ano fixen, quería compartir primeiro, brevemente unha experiencia que fixen en práctica, estou moito co teatro da memoria. Entón, tiña 3 grupos nunha escola en Rianxo de infantil non, pero sí que hai un rapaz de 6 anos, pero de 6 a 5 de primaria, o sea, de primeiro de primaria a 5 de primaria, logo outro de sexto e outro 2 de secundaria. E ao empezar, a miña idea era que investigasen, entón mandelles a todos a mesma premisa, daban igual as idades, eran grupos diferentes, e dicen, investigar en a casa, preguntarle aos veciños, aos avós, a quen sexa. Estou empezando a recoller historias que o primeiro non deron para facer unha obra este ano, fixamos por outro lado de lendas, que tamén é outro tipo de memoria moi interesante que hai que recuperar e tal, bueno, non deixar que desaparece, pero, bueno, foi super interesante, non, a resposta e a motivación, e o que ves aí, como funciona, e entón eu investigo o teatro como unha ferramenta pedagóxica tamén, de xeito transversal, e a miña pregunta é se ti o tes ou coñeces alumnos que o estandarizan de alguna maneira tamén nas súas prácticas habituais nos contextos educativos, centros de institutos, centros escolares, digamos, reglados, si coñeces, ou si ti mesmo, o habitual, durante o curso unha das cousas que se vai facer é crear unha obra. Que o leven a práctica real non, porque, a ver, polo menos desde a perspectiva que eu traballo, non lles mando facer actividades concretas, eu lles mando que eles elixan a querer facer, entón nos fan as salidas, os proxectos, pero sí que hai bastantes que nas súas propostas, que xa é unha construcción pensada para a aula, teórica, pero que se pode levar, eu non quero propostas, non, quero cousas que podan ir a aula, e sí que introducen eles de modo propio o teatro e a dramatización. Tamén ainda que o ano pasado unha profesora de didáctica da lingua e da literatura gustoulle o que eu estaba traballando, e entón me dixo se podía traballar comigo e facer o conxunto, e entón sí que incorporaron todo o asunto da literatura e a dramatización e todo isto, e eles son moi proclives a iso. Además é unha cosa moi interesante, os mestres no fondo non son mestres de primaria, o mestre se podía levar a secundaria totalmente, cambiar un poquito, pero os mestres de primaria teñen outra cousa, non son mestres especializados, son generalistas, e entón, na medida que poden ver que as súas materias poden ir entroncando e poden buscar un sentido común, é mellor, e o coñecemento, a literatura e todo isto, e a teatro, neste caso concreto, e as dramatizacións, e a historia. De feito, eu traballo unha cousa con eles, non quis decir porque non era puramente, aquí veníamos a falar de fontes orais, como comprenderedes, eu os levo por moitos caminos. Unha cousa que facemos é unha especie, como se eu fora o director de escena, e entón vamos dramatizando que pasou
de forma moi somera, pero que pasou ao largo do terceiro século XX para que acabara no que acabou, non? E entón eles van dramatizando e van desfilando aquí grupos hegemónicos, se ponen de pie, e os outros están, claro, e os vou dicindo, mirad, é moi bonito porque, claro, traigo preparado o guión, no? Pero eles non saben nada, porque está sorpresa e emoción, non? Se non sorpresa, non te emocionas. Entón é un momento que eu lles digo, bueno, ahora estamos nos anos da República, no 36, vamos a acercarnos ao 36, pero estamos aí. Entón eu empiezo a decir, a clase primeiro empeza en silencio sobre todos, as mulleres aí, aquí unos hombres levantados, entón se va moviendo a clase, de repente aparece un montón de xente en vídeo, ahora falar de algo, para que sintan que era a sociedade desa época, aquí se fala, aquí se espera, entón empiezan a facer murmullo, máis alto, oh, e empieza aí, porque é unha festa social, non que eles entendan o murmullo falar da xente, xa sin tantas cortapisas, pero de repente, que son moi traidor, teño sempre preparado un buen tocho, e cando están en pleno murmullo, xa están eles de risos, e entre eles e tal, de repente con un libro, ¡bum! ¡Bum! Sí, emoción pura. Entendedes o que pasou no 36? Sacaron a cojones, algo morro. E outros cantan. Pero eu creo que é moi didáctico, o sea, que as dramatizacións, cualquier cosa que se intermeta, claro que sí. Eu os traxeo moito, o que decía antes aquí a compañera, que te quito a memoria, que te levo. Isto é moi bonito, porque nos mestres non é unha clase de historia como algún de vos daría, incluso vos aconsello que nas clases de historia farades isto. O problema é quitarte esta capa de seriedade que hai que levar, que non é menos serio que faz, é totalmente diferente. Se te liberas dese corsé, como se liberaron as mulleres no século finais do XIX, que fora corsé, te sientes mellor, non? Vale? Entón, isto é moi bonito. Pues no sé si te puede ayudar, pero yo soy profe de lengua en el instituto y con los de primero de eso estamos leyendo fotografía. Empezamos leyendo cada uno un personaje sentados, luego ellos son los que se fueron levantando. Ya cuando llega la boda entre los personajes y llega el comendador, ellos mismos, madre mía, que viene el comendador, a ver, hacer ruido, y ellos mismos ya lo hacen. O sea, que funciona muy bien el texto, les encanta. Además, sienten como que están viendo una película, porque me dicen, bueno, suena el timbre, vale, vamos a saber lo que va a pasar esta mañana. O sea, que es excelente. Además, Fuente Bajo es una obra que se presta muchísimo, porque, y no la estoy adaptando, la estoy usando en castellano del 17, primero de eso, y les encanta. Claro, teatro ten miles de casos, o sea, pode depender do transversal, o sea, ten contidos brutais. Eu sí, a ver, totalmente de acordo, seguro que tecnologías, creacións, ou de creación máis colectiva, traballar, o sea, podes traballar miles de puntos. A miña loita é que o teatro sea incluído no sistema educativo como unha asignatura artística. Ese é o rango. Por certo, eles traballan, que tamén unha cousa que lle digo, irá de que vos ides traballar con libros de texto actualmente que dicen ali, en esos libros que dicen con dos narices que Lorca murió y Machado se fue. Sí. Pero que es esto? O sea, máis sesgo da desmemoria colectiva non pode haber, non? Lorca murió. O sea, que pasa? Lle digo algo. Vale, bueno, unha cuestión, algo que hemos... Sí, ¿cómo cambias? O sea, hablas mucho de los alumnos, de lo que quieren hacer, lo que pueden hacer, lo que necesitan hacer. Okay. Pero los profesores, cuando un profesor no tiene esta visión que tienes tú y está en claro un discurso, vas a obligar a muchos alumnos a tener ese discurso por años. Yo, por ejemplo, no soy de UFAS. Ah, sí. Es otra generación, no la conozco. Mi memoria no. Ya tengo un coño para que un coño. Sí. Y dentro de toda mi educación, porque tenemos más... ¿Y hecho una con qué? También. Y resulta que... La tela no había eso. Todo ese tiempo, a mí me dieron la moto de que el 36 fue el glorioso alzamiento nacional, que había que matar a los rojos comunistas, que había que comer niños, Sí. Bien, cuando llegué aquí, a la facultad, ¿Tú estudias aquí historia? Estudié historia. Me dijeron, no, aquí da mitad aquí no, lo que recibí no fue eso. Yo como que no se me han dicho por casi 10 años que es la persona. Me dicen, ¿qué profesor tenías? Y yo, pues esto estoy estudiando. Entonces no falla el discurso, falla el que dice. ¿Tú cómo cambiarías esto de que un profesor está en claro? Porque vosotros sois generaciones nuevas, pensáis, tenéis iniciativa y decís, cambia esto. Claro.
pero que la gente de atrás, que es la que arrastra gente nueva. A ver, mira, hai unha cosa moi curiosa. Eu sempre lle aviso aos meus alumnos que se van a encontrar por norma, porque a minha experiencia é moi grande, levando alumnos de práctica, non un, ni dos, ni tres. Como somos moito alumnado, pues, hai moito alumnado en prácticas. Entón, mirad, eu sempre les digo, mirad, podes encontrar a un representante do cretinismo sur, podes atopalo. E podes atopar unha innovadora alucinante. Pero estes dos casos extremos son os máis anormales. O normal é que os ides encontrar o seguinte. Un profesor, porque primeiro vean as súas rutinas antes de facer a intervención, vale? Entón, ides encontrar un profesor que é totalmente tradicional na súa práctica. Pero vai pasar unha cousa. En gran parte dos casos de descubrir que ainda ele sendo tradicional, en cuanto vos ves que le vades algo innovador, se va a sumar. É cuestión de agitar, porque esos tradicionais que ahora ves, con 40, 50, bueno, algunos son máis novos, esos tradicionais que tamén se soñaron como innovadores cando estaban na carrera, como vos vos soñades como innovadores. O cuestión é resistir para serlo. Eu estou traballando por xente e estamos empezando, casi non teño ainda alumnos realmente en clase, dando clases reais. Están agora en oposicións, que é un período moi triste, porque salen tan... e de repente, pum, 2 anos aí opositando, me cago, vale? Pero eu intento facer logo, bueno, xa teño falado con algúns para que me fagan en términos de lista de vanguardia educativa, para poder volver a reconectar a todos e volverlos a levar un buen día ali e facer unha... para que veamos se quieren seguir por esta vía. É difícil, pero cando agitas aí ao árbol, resulta que caen cousas. E moitos profesores, incluso outro, mira, pasou unha anécdota dunha alumna que mandei o ano pasado estaba en práctica. E me dice, mira, unha profesora quere falar contigo, a profesora que está comigo en prácticas. E digo, bueno, pues que fale, que me chame a casa, que estaba traballando na casa, que me chame. E me dices, mira, si tens que poñer notas, e vas a poñer a Ivana un 10, e a mí vas a poner un 0, e mensajes fuera de aquí. O sea, que estaba facendo? Asumiendo que... E además me empezou a contar, pues, fui ao número 1 da súa promoción no seu momento. E ela chegou con ilusión, caes na... Bueno, o rodillo, ¿no? E tal, e ao final ela quedou ali. Ela sí, cando chegou esta rapaza, para ela foi un elemento de goce, ¿no? De... Que pasa? Si podemos con estos alumnos que van chegando conseguir a reconectarlo con outros que se quedaron larvados e que podan sacar ese innovador que quieren ser, ese transgresor, e despois entraremos en contacto cos que non, cos que son, claro, os que consideran que os nenos poden ir a facer apología dun banco, pero non falar da guerra civil. Bueno, pero hai que loitar, e como loitamos? Na forma que nos podemos agrupar. Porque as actuaciones innovadoras, é moi difícil que un maestro poda acometer unha actuación innovadora en unha materia, en outra, e estar todos os días innovando. Isto só lo podemos conseguir se traballamos de forma cooperativa. Si non, nada. E isto é un pouco o que intento transmitirles. E esa cooperativa, de repente, non habrá uno nun colexo, habrá 5, 6. Entendedes? Isto creo que... Es lo que hacía en la ILE y con las misiones pedagógicas. Bueno, claro, la traslación do pasado. Pero es que cuando... Mira, quería preguntarle unha cousa, se faz favor, creo que tamén quería preguntar. A mí me parece, bueno, justo que me pregunté, se sabía quen viña e tal. Pero sí que se quería facer unha pregunta en relación a algo que comentaches, non? E que me sentí totalmente identificado, que este punto de como preparamos unha entrevista, que moitas veces a xente que se achega por primeira vez a traballar con fonte oral, no sentido amplo e tal, é un tema que lle preocupa moitísimo, non? Como preparamos unha entrevista, que teño que facer, que teño que levar, etc. Ti comentabas o caso extremo este de nos con aqueles cuestionarios cando íbamos pechados, concretamente, algúns tiñan 3 ou 4 páxinas cheos de preguntas absurdas de principio a fin, pero evidentemente ao final nos o que fixemos e o que fomos facendo pois foi adaptarnos e, digamos, comprendendo un pouco o sentido que tiña aquel traballo, non? Pero, claro, todo iso tiña moito que ver tamén con nós, coa nosa preparación e coa nosa formación, non? Un pouco como
como o teu perfil ten moito que ver co teu coñecemento e coa tua comprensión do que é a historia, non? Eso que te permite, por exemplo, mirar un sitio como Castro Verde, saber que Monte Cubeiro pasou o que pasou, non? Ou que na Guarda tes unhas realidades que se axustan moi ben o que ti faz, non? A pregunta que te quero formular é como combinas de alguma maneira ou como se pode combinar, porque eu lle di moitas voltas a isto cando estaba con o máster de secundaria, o feito que ti presentaches moi ben, a cuestión emocional, o feito de que para poder acadar un resultado ou para poder acadar algo significativo, unha intervención significativa, tamén tens que ter de alguma maneira unha formación que te permita levar a iso. É dicir, tens que ler. E tens que ler cousas que non son as cousas que ti lle estás mandando ler aos rapaces. E tens que ter unha formación suficientemente ampla como non para poder despois coller eso, resumilo, sintetizalo en dúas páxinas e pasado, senón precisamente para que ti poidas xogar con eso. Que é o mesmo que como vas preparar unha entrevista se non liches, non coñeces, etc. Ti podes intentar facer o esquema o mellor posible e tal, pero se non tes unha formación que te permita afrontar iso, pois é difícil, non? Como se pode insistir nisso? Claro, é que isto que estás dicindo é moi interesante. E outra vez volvemos a como os dixen, eu non traballo ni con historiadores, ni con xente que, xa vos digo, de partida a historia é, no, isto, no libro de texto diría o que pon ali. Isto é así. Que intentou que vea? Que se reconstruan a sí mismo co papel que xogan na sociedade. Eu lle poño un exemplo moi claro, digo, mirad, a vos un día vos vai vir un pai e vos vai comer. Por que ese pai, como sea mínimamente ilustrado, mínimamente, se va a dar conta dos huecos que ten e vos pode comer. E por eso o maestro é unha persona, o maestro, xa non digo o profesor de segundo, o maestro é unha figura pouco considerada socialmente. Por qué? Porque o sistema, e antes falabas ti do sistema general, o sistema vos está tendendo a convertir en técnicos. Eu que intento que vos pensades como intelectuales. E que significa que seas intelectual? Que pienses o que estás facendo e te formes. Porque, eu digo, hai cousas a que vos podredes chegar por intuicións, por creatividade, que eso teñen, é impresionante a creatividade, falabas esa compañera aí do teatro, e teñen unha capacidade, pero claro, aí é onde eu lles entro o dedo na llaga. Se non traballades certas cousas máis alá deso, os quedades flojos, porque hai que traballar tamén intelectualmente. Tedes que preguntaros que pasou así, que pasou, se queremos facer fonte oral. Eu lles poño uns exemplos de que a fonte oral non é un chiste, e o que vos falaba, de como ti preguntas a ela ou el, e empieza a cambiar, e según a inteligencia ou a capacidade intelectual co que preguntes, cambia totalmente. Entón, claro que os confronto a iso, a que se den conta de que hai que formarse de outra forma, que hai que leer, que hai que ter conocimientos. Se queres dar unha historia, e eu digo, por que credes que eu podo faceros chorar nunha aula e facer todo isto? Que credes? Que eu fui tocado por un dios? No, eu podo facer isto porque o que dice Antonio, tes unos coñecementos, tes un foguete, no? Detrás que te permite volar, e vos, se queredes volar, tedes que ter o vosso foguete. Hai que investigar. É unha das cousas que lle digo cando fan traballo na aula, para levar a aula, isto están, imaginaos, 3 meses no cole, bueno, 2, vale? Ahora van a ser un pouco máis, pero eu lle digo, no, nada de chegar ali a facer innovación, que primeiro ves como se traballa, despois ves como se relacionan os alumnos coa docencia que lles imparte, as carencias que teñen, e despois vos ides preparar unha actuación que a faredes ao final, e mientras tanto, que tedes que facer? Que tedes que facer para levar a cabo? Investigar, formarse. Tedes que investigar, tedes que saber onde estáis, tedes que descubrir. E aí está, van descubrindo. Mirad, isto que me decía esta alumna da Guarda, unha das primeiras sopapos que levou, que a deixou un pouco desconcertada, cando empezou o primeiro día, que un pouco antes lle va insinuando algunhas cousas. Entón, unhas veces eu digo que intenten levar algo, que os vayan levando tal. E ele insinúa algo ali un día antes de empezar a actuación sobre a guerra civil, non sei que. Sale unha alumna, unha rapaciña de 10 anos, e lle dice, profe, me gustou moito o que falaches, o primo do meu pai era Durruti. E a tipa se queda flipando porque nese momento ela non sabía ni quen era Durruti.
E que fixo? Indagar e pensar, pero fijaros, eu lle dixe, despois lle dixe, como, primo do pai Ruti, non, aquí hai un error, non pode ser, claro, porque unha nena de 10 anos te estás pidiendo as edades e algo que non te cuadra, bueno, resulta que o pai da nena se acercaba aos 90. Vale, e era sobrina, o sea, era pariente de Durruti na guarda, pero a profesora quedou descolocada, non sabía quen era Durruti. Entón tuvo que traballar para poder intercorporar a esa nena na aula como un activo, porque a nena resulta que tiña máis memoria e se sentía... Entón eu digo, vedes, as carencias, se tú non te dice que es Durruti, ti non sabes que es Durruti, claro, traemos con material moi frágil, non é traballar con historiadores vocacionales que chegan aquí e se preocupan de saber historia e tal, traemos con xente que xa vos digo, que de partida de historia, ni de coña, van a ir a un libro, a un horroroso libro de texto. E como non falamos algo, o libro va a ser esa tortura que ahora les dicen cando ajustan cuentas copas, dicen, pero que es esto? Que se nos deu a nos? E queremos seguir facendo isto. Pero se non queremos facer isto, es toda a razón, Antonio, teñen que reconstruirse intelectualmente. Que postre? Que había aí outra palabra. Sí, para rematar sobre Remanés. Dixo sacaches antes a colección así polo medio de distancia o tema do tratamento formal metodolóxico da entrevista, non? Que decías que parecía unha aberración, que non se mencionara, non se citara... Bueno, aberración é unha palabra gruesa, eu non leí, pero ahora rectifico, aberración. Pero non me parece acorde aos principios... Pois queríache preguntar e pedir consellos sobre como se debe citar, según o teu criterio, ben unha entrevista. Bueno, eu creo que na entrevista non sei un criterio exacto, porque eu non quero traballar, non quero saber nada cos normas APA, que é un negocio, vale? Eu non llevo tanto ese negocio, pero unha cousa coherente, é dicir, a ver, pois hai unha entrevista, ten un entrevistador e ten un entrevistado, e iso debe constar visible para a xente, porque a mí me encanta cando a xente te dice, oye, estuve vendo unhas entrevistas que fixeches ti, a mí me gusta, porque non polo ego, que eu en nuestro sentido carezo de ego, pero sí porque vexades que eso que un ten que construir con moitas ganas, con moita pasión, con moito cabreo a veces, porque teníamos que entrar en contradicción con cousas, pois que eso ao final, a moitos dos que están utilizando, lles dice, ostras, a mí se me planteou que como iba a facer unha entrevista colectiva, joder, eu xa levaba o culo pelado de facer entrevistas, entón podía entrevistar unha colectiva, esa entrevista colectiva, eu veo que saca frutos e os que olé lles parece interesante, porque entran voces precisamente en contradicción e ves como nos asombran de cousas que contan a outro, e iso é moi bonito, non? Ver como esa memoria que non é única e o que sabe un outro lle parece unha sorpresa, e entón, isto creo